Ola, bos días, nós somos Salma, Micaela e o Ricardo e hoxe vamos a explicar a arquitectura bioclimática e biofilia. Aunque parezca que o término arquitectura bioclimática parezca un término recente, xa o utilizaban os gregos e os romanos fai miles de anos. A nosa casa ten 2 pisos e unha terraza. Por un lado ten paneis solares e tamén un aeroxenerador. Por outro lado está a parte acolledora, xa que a pérgola cae pola terraza e dá unha sensación boa. Pola parte dianteira están os ventanais para que entre a luz solar e no inverno o calor. Para rematar, a nosa casa posee ventilación cruzada e teitos aillados con madeira e lav. Ola, bons días, nós somos Alma, Hugo e eu, Carmen, e nós fixemos esta casa, que ten sistemas pasivos, activos e a biofilia. Dentro dos sistemas pasivos temos ventilación cruzada dende a porta da casa ata atrás e no tellado. Tamén temos un illamento de la e esta pérgola con folla caduca para que no verán a folla caduca pois de sombra e no inverno cae a folla caduca e entre o sol. Tamén están os sistemas activos. Pusimos paneis solares para aforrar a enerxía e tamén pusimos aeroxeneradores. Poderíamos poner a domótica, lle poríamos villas intelixentes, persias automáticas e se temos un xardín, aspersores. Esperamos que vos haya gustado moito a nosa casa. Nos pasámoslo moi ben facendo. Hasta logo. Ola, nós somos Asia, Martín e Ainú. A nosa casa está orientada ao sur con un gran ventanal para que entre a luz natural e o calor. Tamén no techo teñe follas caducas para que en verán florezcan e en invierno caigan. E de sombra. Tamén ten un gran ventanal no tellado e a norte para ventilación cruzada e a renovación do aire. Teñe un aeroxenerador para aproveitar a forza do aire. Tamén teñe unhas placas solares para aproveitar a luz solar. A nosa casa ten moita vegetación para limpiar o aire de CO2 e axudar ao benestar emocional e a saúde. Grazas por escoitarnos. Ola, somos Pedro, Lautaro, Eric e eu, Marc. E imos falar de arquitectura bioclimática e biofilia. Na nosa casa pusemos un ventanal de cristal e arriba pusemoslle unha pérgola con folla caduca para que no verán dé a sombra e no inverno que non hai follas dé o sol. Tamén temos illamento de la e ventilación cruzada. E orientamos a nosa casa hacia o sur para que dé a luz do sol. A nosa casa é domótica e a domótica é luces automáticas e grifos intelixentes. Para non gastar auga e tamén que a pérgola que temos na nosa casa dé felicidade.